Portavoces dos diferentes partidos da oposición de Ribeira veñen de presentar unha proposición no Concello para a retirada de escudos, insignias, placas e outros oxetos ou mencións conmemorativas da exaltación á figura de Franco. Os grupos municipais socialistas, cidadans, IPDR e BNG instan ao Pleno Municipal a adopción dun acordo para a retirada do nomeamento do fillo adoptivo de Ribeira a José María Otero Goyanes, así como a retirada da placa en honra ao fillo adoptivo que está situada na fachada da vivenda número 1 da Praza Otero Goyanes. E cambio da nomenclatura da mesma polo original Porta do Sol, para que se realice antes do 30 de novembro.